O presidente renunció a súa dignidade. Eu non vou retornar a España. Na parte do territorio aínda non perdida, nada poderá facer Negrín. Son un desertor. Cando se movilizou a miña quinta, servín como artilleiro, até que Masquerez logrou que me reclamasen en calidade de letrado os servizos da Presidencia da República. E volvín o meu emprego como militar nese posto. Son, pois, un home suxeito ao foro militar. Mas, quen pensa que o exército do centro non se vai a disolver? Antes de poder eu chegar á zona libre, ese exército terase esfumado. Poderei algún día regresar á miña terra? Que vai ser de min? Hitler quer ser dono do universo. Stalin, desde o tubo do Kremlin, olla enigmático para Europa. Roosevelt apoia a súa paralisia sobre muletas de dialéctica puritana. O leopardo inglés e o galo francés son un gato e un pito que queren entenderse con Franco. Fin da República. E a Galiza? Bóveda inmolado. Castelao en Nova York. Scorpio, morto cabo de Cleo polas bombas da aviación fascista. Non sei se invexar a túa sorte. Se sobrevivo e teño sosego para iso, tal vez retome aquel proxecto que outrora alimentei de escrever a túa historia, de inventala, pois foste sempre un misterio para min. Mas, quen pensa en escrever a historia de un home agora que agoniza todo o mundo?